Bueno, a idea é unha sopiña de peixe, unha crema lixeira de peixe, con un arroz inflado, un arroz fritido, con un aceite de azafrán, con uns berberechos ao vapor e despois unha pequena esencia, unha infusión de ervas atlánticas, de pino, de loureiro e de eucalipto. O nome é Playa Azafrán e Bosque Atlántico. Bueno, é a idea dunha sopiña de peixe con todas as ervas que están no litoral. A tapa consistiría en 2 elementos, un para cheirar e outro para degustar.